E ademais conecta moi ben coa temática de Carlos, que a normativa legal en relación con estas cuestións. Cando queiras. Moitas grazas, Teresa. Afortunadamente xa constatei que a xestión dos tempos da moderadora é moi xenerosa, así que me tranquiliza sabelo, porque, efectivamente, a min tamén me interesaba coñecer a opinión de Inés, e me pareceu unha intervención moi intelixente e moi interesante, e tamén moi alentadora para o debate que teremos posteriormente. Sabedes que son, por defecto profesional, pois un xurista de Dereito Público e temos a fama ben merecida de que somos capaces de falar durante 3 horas sin dicir absolutamente nada. Tratarei, sin embargo, dada que tamén son unha especie de rara avis da miña disciplina, de non falar só de normas, de non falar só do reino, do maravilloso ceo dos conceptos xurídicos do que falaría Jering, de falar do reino do deber ser, e vou tratar de falar un pouco do contraste entre a cruda realidade que temos e o que debería ser, efectivamente, para non seguir transitando polos camiños trillados e pola tradición maldita que nesta materia, na materia da compatibilización entre produción enerxética, explotación enerxética do territorio e os valores ambientais e culturais, pois é a propia deste país durante os últimos 120 anos, desde que empezamos a desenvolver o capitalismo neste país. Para comezar a miña intervención, pois precisamente vou facelo poéticamente, con unha cita dun dos poetas menos recoñecidos de Galicia, Evaristo Páramos, poeta de Guillarei, ao que todos coñeceredes máis por ser o cantante de La Polla Records. Aínda que hai que aclaralo, porque efectivamente eu xa tiño constatado nas miñas aulas que os meus referentes culturais xa non son os referentes culturais dos que me escoitan moitas veces, porque xa ninguén se acorda de quen era La Polla Records e, por suposto, le suena todo o que viene antes de Melendi é absolutamente ignoto. E a nosa tradición, como digo, pois é moi antiga e, desde logo, ten unha inercia moi forte. O que tedes aí pois é unha foto histórica de Portomarín, antes de que fora mergullada debaixo do encoro de Belesar, nos anos 50, precisamente, para desenvolver enerxías renovables en España, aínda que fora con Franco. Pero aí tivemos o noso, probablemente un dos casos máis históricos, máis dolorosos de sacrificio, dunha vila medieval, dunha xoia da nosa cultura, baixo camiño francés, por certo. Non sei se está citado no Códice Calistino, pero, bueno, Portomarín quedou anegada e non houbo maneira de impedilo, precisamente porque naquela altura, como tamén nesta, pois se sigue considerando que o desenvolvemento das enerxías renovables é un ben superior perante o cal o medio ambiente e a protección do patrimonio debe sacrificarse. Vos poño aí moi rapidamente como se podería definir esa tradición de explotación do territorio. Probablemente somos tributarios da nosa historia contemporánea e sabedes que, os períodos democráticos onde pudera haber ou ter habido unha tensión desde abaixo contra este tipo de desenvolvementos e de explotación do territorio, pois foron moi breves. Pois se quedamos a illa da República, pois hai moi poucos períodos democráticos no século XX e, desde logo, todo ese desenvolvemento do capitalismo en España se marca polo feito de terse feito no período democrático franquista, donde as élites económicas e as élites políticas se acostumbraron a unha simbiose de intereses e donde os negocios se facían fundamentalmente a base de utilizar o boletín oficial do Estado e as palancas que daba unha administración autoritaria como a de Franco. E foi aí onde empezou a nosa tradición, de, se hai que fastidiar un castro, se hai que cargarse unha vila medieval, pois non hai problema, e se hai que
fastidiar un poquinho o medio ambiente, pois tampouco é para tanto, porque quédanos moito aire todavía. E o importante pois, é lograr un desenvolvemento económico para ser capaz de ter a población contenta, para que compre sus 600 e se haga la hipoteca del piso e así, pois, como decía López Rodó, todos contentos porque con unha poboación chea de consumistas, pois probablemente políticamente non vai haber ningún interés en ningún cambio drástico da sociedade. Ese especie de capitalismo de Silveira, que foi a nosa tradición, pois se readaptou ao que foi o período democrático. E o caso do despregue eólico en Galicia, pois probablemente é o que estamos pensando todos, non, para exemplificar un pouco como foi durante o período democrático a captura regulatoria do regulador político-administrativo para continuar con unha especie de barra libre na depredación, na utilización productiva do recurso que é o territorio. Efectivamente, agora vamos conseguir, como sigamos así, como se implanten os 4.000 megavatios que están en tramitación, vamos conseguir realmente vivir do aire neste país. Porque, claro, se non fora polo pequeno detalle que quen vai ser o propietario de todos esos aproveitamentos pois son os propietarios de sempre, é dicir, os capitais que veñen de atrás e que, obviamente, pois van ao seu, van facer negocio e probablemente tamén pois irán a sacar os beneficios a un paraíso fiscal porque cando falas con algún empresario de alto nivel, lo que te pregunta é si tú tienes el dinero en el paraíso fiscal. Porque aquí todo el mundo sabe hacer negocios, non? E non pagar moitos tributos, porque así non se vai a ningún lado. En definitiva, poderíamos falar moito do que foi a historia do desenvolvemento eólico en Galicia, como a anulación do concurso eólico do bipartito e a lei actualmente en vigor, a lei 8/2009, pois constitúen para min un claro exemplo de captura regulatoria da utilización dese recurso. E o problema é que, aínda que durante aproximadamente 8 anos, desde o 2010 hasta o 2018, estuvemos parados, o sector eólico quedou parado, non só polos problemas da impugnación, da anulación do concurso eólico, sino tamén pola crise do ano 2008, pois, sin embargo, a partir dese momento, pois volvemos outra vez a unha explosión de proxectos eólicos que se someten a autorización da Xunta de Galicia e un goberno autonómico que insiste na súa tradición de facer fáciles os negocios a todos aqueles empresarios que pretenden valorizar o seu capital e, justamente, pois, os investimentos eólicos son un dos nichos de negocio onde máis beneficio, onde máis tasa neta de ganancia se pode obter. E así as cousas, pois, nos encontramos con que a nosa pequena tradición maldita, que visualmente vou expoñer con 3 fotos, pois siga realizándose. A primeira das fotos, Castro das Travesas, Abegondo, aí o vedes, comido pola subestación eléctrica de Mesón do Vento. O de abaixo é todo un clásico. A torre eléctrica do Castro del Viña. Famosa do punto de vista xurídico porque sobre ela pesou durante 50 anos unha orde de derribo como consecuencia dunha sentencia do Tribunal Supremo. E durante 50 anos esa sentenza inexecutouse precisamente porque non había quen puxera a rede eléctrica España contra a parede e dixera, ou tirades, ou vos empezamos a xirar multas coercitivas. Bueno, e Rede Eléctrica de España o que dicía é, bueno, si tiramos a torre, pois queda a Coruña a escuras. E ante iso, pois todos os políticos, durante 50 anos, o que fixeron foi calar, mirar para outro lado e deixar estar a torre de alta tensión, hasta que, finalmente, a Rede Eléctrica de España fixo unha instalación subterránea do cable. En 2013, pois, esa torre foi suprimida. Como se pode ver, con un poquinho de vontade, tampouco a cousa é tan complicada, pero estamos aí. Sempre prevalece o despregue das redes de transporte e de produción eléctrica frente a outros valores patrimoniais ou ambientais. A foto da dereita, pois, é unha das últimas desgrazas desa tradición maldita deste país, a liña de alta tensión que está diseñada para pasar
entre a aldea de Angueira de Castro e o Castro Lupario, que precisamente deu lugar a un informe desta Casa, do Consello da Cultura Galega, moi negativo sobre o impacto desta liña de alta tensión que a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural autorizou. Esa preocupación antitradición maldita caracteriza a actuación e o traballo do Consello da Cultura Galega nos últimos anos, con dous fitos que eu tamén me permito sinalar e poñer en valor nesta intervención, que é a guía práctica do Foro Patrimonio e Sociedade. Está aquí Rebeca, está Teresa, que foron as impulsoras desta guía práctica que, por desgraza, ten todavía moito camiño para facerse efectiva. Xusto despois de aprobarse esta guía do Foro Patrimonio e Sociedade, pois tivemos a ocasión, con algúns dos aquí presentes, de facer este informe nunha comisión técnica temporal sobre, precisamente, análise máis detallada sobre os impactos sinérxicos dos posibles proxectos a autorizar en materia de enerxía eólica e a súa pegada sobre o territorio en termos de menoscabo tanto dos patrimonios culturais tradicionais como tamén das novas figuras de protección patrimonial, nomeadamente a figura do paisaxe cultural, que, aínda que se recoñece como tal desde hai anos, pois as nosas ferramentas para facelo realmente eficaz como elemento patrimonial que irradia proteccións, pois son moi febles e probablemente seguirán sendo así durante bastante tempo. As conclusións dese informe do ano 2021 siguen perfectamente vixentes, porque o que aí se precisamente pretendía era justamente facer unha chamada sobre a insostibilidade da actual política pública, tanto normas como actuación político-administrativa, que sostén o despregue de enerxías renovables no país. O comentou Inés, e eu creo que unha reclamación feita por todo o mundo que máis ou menos ten unha certa sensibilidade, xa non digo intelectual, sino de outro tipo, que é a inexistencia dunha planificación territorial realmente como tal neste país. A planificación que máis ben que unha planificación é unha non planificación. A planificación do sector eólico en Galicia do ano 1997 pois non se pode soster, habería que tela revisado hai moito tempo, non se quere revisar, é un melón onde non se atreve ninguén a entrar, e xustamente a tendencia é que agora incluso o propio carácter da zonificación desas zonas de aproveitamento eólico pois sexa xa meramente indicativo, porque pode haber xa autorización de parques fora desas zonas do ano 97, que era un plan xa perfectamente feito a medida dos intereses dos empresarios e das empresarias que naquela altura xa fixeran a captura da regulación deste sector. Poño aí a última das conclusións do informe, que era urxir unha moratoria, precisamente para revisar como estábamos facendo as cousas, porque as estábamos facendo mal. E, sin embargo, pois seguimos facendo as cousas mal, porque a única moratoria que se fixo foi unha moratoria, eu creo que unha moratoria interna, que se incluíu no ano 2022, para que deixaran de entrar proxectos eólicos por rexistro, porque estaba eso, a Administración Autonómica colapsou coa cantidade de proxectos que entraron xa nos anos precedentes e había que, de alguma maneira, poñer unha barreira para que os prazos non comeran a propia Administración e tamén aos propios promotores de proxectos. Foi unha moratoria, en certa medida, trampa, porque, efectivamente, axudou a que a Administración pudera coller algo de folgos mediante un plan de choque para xestionar todos eses proxectos, pero, sin embargo, pois tampouco serviu para que se sentaran os desenvolvementos eólicos sobre unhas bases máis sólidas. Seguimos con uns enfoques das
avaliacións ambientais que probablemente non están á altura da importancia que colleu nos últimos anos o valor ambiental á vista da irreversible, probablemente, crise climática, colapso climático no que estamos adentrados. O colapso climático xa non é unha cousa do futuro, dentro de 20 anos, porque xa as temperaturas que acadou a Terra no ano 2022 son indicador de que o quentamento global non só é unha realidade, sino que é unha realidade que estamos probablemente agravando, a pesar de todos os esforzos que estamos facendo desde o Pacto de París por reducir a emisión de gases de efecto invernadeiro. Continuamos facendo as cousas como se non pasara nada, como se a crise climática non se agravara nos últimos anos e, por desgraza, temos unha maioría política, un partido gobernante que desde o ano 2009 sigue insistindo no mesmo enfoque pailán da facilitación dos proxectos aos empresarios. Digo enfoque pailán pedindo disculpas, pero que realmente só se pode explicar así para facelo dunha maneira gráfica e que todos nos entendamos. Porque eu creo que xa desarrollaron unha adicción a simplificar, a utilizar a lei de acompañamento dos orzamentos para facer unha nova forma de legislar e de facer políticas públicas. E é que primeiro lanzamos unha lei sectorial, poñamos por caso a Lei Eólica do ano 2009, e a continuación nos dedicamos, mediante todo tipo de leis posteriores, a parchear, volver outra vez a abrir, a meter unha disposición adicional bis, adicional ter, cuáter, todo en función dos intereses do lobby enerxético. Porque isto é así. Os intereses polos que se miran é polos intereses empresariais. Teñen unha capacidade de lobby para chegar a San Caetano, reunirse e poder acordar, bueno, pois, a ver se para o próximo ano a nova lei de acompañamento, pois metedes esta disposición transitoria ou esta disposición adicional, porque pasa isto, las distancias, que si los 500 metros, que si non sei que, en fin. E é unha técnica legislativa absolutamente incompatible co que hoxe coñecemos como Smart Regulation e todas as novas todos os novos enfoques de Better Regulation que quere desenvolver a Unión Europea. Nós aquí seguimos facendo as cousas penosamente mal do punto de vista da seguridade xurídica e iso redunda, en definitiva, nesa maldición, nesa outra lectura da maldición que ten este país. E é que a calidade regulatoria é tan baixa que é imposible dotar de seguridade xurídica os investimentos e dotar de seguridade xurídica aos retos do sector. Porque se manipulan as leis autonómicas sin atender suficientemente á densidade e á evolución que se fai das materias no ámbito da Unión Europea e incluso no dereito básico do Estado. E desa maneira estamos facendo unha regulación que non acaba de encaixar ben e acaba tendo lagoas, porque o legislador autonómico quere simplificar en aspectos onde probablemente a simplificación é moi arriscada do punto de vista xurídico. E isto é o que pasou, de feito, e isto é o que explica a situación de impugnación de tantos proxectos eólicos perante a sección terceira da Sala do Contencioso Administrativo da Xunta de Galicia. Estamos nunha situación de inseguridade xurídica que agrava os problemas do sector e, sin embargo, o Goberno da Xunta de Galicia encontrou novas perchas para seguir adicto á súa tarefa de actuar de comité de negocios dos empresarios do sector enerxético. A partir do ano 2022, efectivamente, guerra de Ucrania, a situación xeoestratéxica de Europa cambia e se aposta por dar un novo impulso ao despregue das enerxías renovables. E isto, dentro da nosa tradición maldita, pois significa agravar a situación, porque a calidade das avaliacións de impacto ambiental se degrada precisamente para permitir ese maior ritmo de implantación das enerxías renovables sobre o territorio. Se substitúe o estudo de impacto ambiental por afeccións ambientais, en fin, aspectos técnicos que se producen a partir deses reais decretos leis nos que non imos poder entrar.
A nosa lei do ano 2023, a Lei de Medidas Fiscais Administrativas, inclúen xa esa adaptación ao novo marco comunitario de aceleración da implantación das enerxías renovables en toda Europa. Bueno, pois ese é o marco no que estamos agora traballando cando en 2024, despois das eleccións autonómicas, pois se acada unha nova maioría absoluta do Partido Popular e probablemente pois esas tendencias da nosa tradición pois seguirán pesando sobre nós como unha maldición, porque a esa tradición se vai sumar iso que chamamos o greenwashing, ¿no? É dicir, efectivamente, agora temos a coartada perfecta que nos viene de Europa para decir que hai que acelerar, hai que remover obstáculos, atrancos, simplificar aínda máis os procedementos para que podamos implantar todos eses miles de megavatios que veñen en camiño. E esa é a prioridade política na que se move o goberno galego, e esa prioridade política se vai concretar agora en dous obxectivos finais que son, eu creo que as dúas batallas que van a ser as que se van dar neste ano 2024. Moi brevemente, como sacar o control xurisdiccional dos proxectos eólicos da sección terceira, onde están encallados porque hai 5 magistrados e algunha magistrada algunhas magistradas que teñen un criterio ambientalmente riguroso, xurídicamente sólido, que está paralizando moitos dos proxectos que se están tratando de autorizar. Primeiro obxectivo. Segundo obxectivo, como vencer as resistencias das comunidades locais que precisamente están estimuladas por ese gran elefante que temos na habitación que é Altri. E isto tamén é unha batalla política. Primeiro obxectivo, como poder desencallar os proxectos eólicos da sección terceira do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Fácil. Unha modificación da estrutura orgánica da Xunta. Efectivamente, se vades ao decreto de estrutura orgánica da Xunta, que se aproba despois de que toma posesión Alfonso Rueda como presidente, pois veredes que se creou unha nova Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático e aí se pretende integrar a Dirección Xeral de Enerxías Renovables e Cambio Climático e, fundamentalmente, todos os proxectos relacionados coas enerxías renovables. Se vades á disposición adicional novena dese decreto 42/2024, veredes que se dá unha regulación específica a esa segregación de competencias desde a Consellería de Industria á Consellería de Medio Ambiente. Non vou, obviamente, a estenderme, vou a poñervos aquí as normas de reparto dos asuntos do Tribunal Superior, porque veredes que na sección segunda é onde están as competencias en materia de medio ambiente, incluído impacto ambiental, rede natura. E na sección terceira é onde están as competencias tradicionais de industria e innovación. Por tanto, o cambio de estrutura orgánica, polo menos no propósito do Goberno galego, ten a ver precisamente con esa vontade de enviar, cando rematen os expedientes que se están agora tramitando diante da sección terceira, pois que se residencien na sección segunda, onde se espera encontrar un criterio xurídico distinto, máis amable, máis business friendly respecto do desenvolvemento da enerxía eólica. E, por último, quebrar a resistencia das comunidades locais. O proxecto de lei de promoción de beneficios sociais e económicos dos proxectos que utilizan os recursos naturais de Galicia. Comentou no Inés con bo criterio. É unha lei, é un proxecto de lei que agora mesmo se está a tramitar no Parlamento galego que, desde logo, non é fácil de valorar política e xurídicamente, porque ten ambigüedades. E nunha primeira lectura, incluso se te lees o preámbulo, lo compras, lo firmas, é dicir, efectivamente, é algo que se leva reclamado moito tempo. É dicir, que as comunidades locais, desde Belesar até aquí, non sexan meros espectadores ou, incluso, pois, pacientes de expropiacións forzosas que lles pagan con prezos irrisorios
o despoxo das súas terras. Levamos reclamando moito tempo ese que non podan ser as promotoras eólicas ou de outro tipo de aproveitamentos as únicas beneficiarias desa explotación. Sin embargo, eu creo que si pasa un pouco como tamén coa Lei de Ordenación do Litoral, ten o mesmo efecto, que é unha lei boa sobre o papel, pero, sin embargo, que ten un potencial moi gravoso e moi danoso se o empezamos a estudar con calma e, sobre todo, se temos en conta o peso da inercia desa tradición maldita que goberna o noso país. O proxecto de lei de promoción de beneficios sociais e económicos, como digo, sobre o papel pode ser positivo, pero ten importantes eivas que deberían depurarse durante a tramitación parlamentaria. Por exemplo, que a Xunta de Galicia volve a arrogarse unha especie de papel de vanguardia donde vai ser a que defina prácticamente toda a execución da lei, prescindindo de comunidades locais, prescindindo de concellos, prescindindo de administracións locais, e, sobre todo, sin aclarar realmente como vai ser esa metodoloxía de introducción dos elementos sociais e económicos nas avaliacións de impacto ambiental, porque se supón que a avaliación de impacto ambiental ten que protexer o medio ambiente. Non se pode utilizar os beneficios sociais e económicos para degradar precisamente a protección ambiental e patrimonial, porque se facemos iso, estamos facendo tamén malas cousas. Porque precisamente o desenvolvemento sustentable, se algo significa, é ter en conta as xeracións futuras e non só traballar para as comunidades locais desta xeración, para que vivan bien los desta generación. Non. Temos que ter en conta tamén os efectos que vai ter a implantación dos proxectos de enerxías renovables nas xeracións futuras no territorio que herdan as xeracións futuras. E eu con eso remato a miña intervención, porque tamén quero deixar un pouco de tempo para poder ter algo de debate e, se non, xa me sigo enrollando e non é buena cosa. Moitas gracias.